Falco. No, Falco, ven. Espera. Suelta, Hugo, ven. Suelta. Ram. Que o que acabas de demostrar aquí en tu público, que estamos aquí no alto de San Cosme en Cela. Aquí fixemos simplemente unha exhibición, é dicir, non se parece a cando entrenamos, non? Que pasa que é complicado porque os cans teñen moita potencia e co cual me consta reteneros nun circuito así. Entonces, bueno, tuven que reteneros moito e levar o motor posto para dalos frenado. Non é o idóneo o Montese, quer decir, o itinerario non está... aquí a salida e tal, pero sí, claro... o que pasa é que ten moitos regos, non? Claro, todo o resto necesito moito espacio porque levo casi 14 metros de largo e necesito moito espacio para virar donde haya curvas e estas cousas. Pero bueno, viñamos aquí porque, bueno, este club fai cousas con nosotros facemos cousas con eles e tratas un pouco de fomentar este deporte, sobre todo o tema do canicross e o bailoring, que é moito máis accesible para a xente. Xa un equipo destas características é complicado, e no cal somos o único equipo en Galicia destas características, pero bueno, vimos a aportar o noso graño de arena para que a ver se este deporte e a ver se as autoridades colaboran un pouco con este deporte, porque, bueno, lles parece que é un pouco, non lles parece que é un deporte, non? E bueno, e realmente se está peleando para que sea un deporte olímpico, que probablemente o sea, nas siguientes Olimpiadas de Inverno pode ser que xa sea deporte exhibición e xa pasa a ser un deporte olímpico, así que esperemos que sea así. E bueno, pues nada, hoxe xa fixamos o traballo e a esperar a disfrutar desta festa que organiza aquí este club. Sí, vou preguntar, ahora mesmo vives desto? Non. Vivir desto é moi complicado. É o desenvolvemento económico, por exemplo, cada saída de Ferrol para participar nunha proba, sí, bueno, canto che costa do teu bolsillo? Mira, solo imagino que algunha empresa alimenticia, non? Que non vamos a dar nome, pero ti si queres dalos. A ver, algo sí que teño un apoio moi pouco, porque estos cans comen alrededor, para ter unha alimentación boa, claro, que isto ten que ter un gasto diario ao mes. Ao mes? Ao mes, é dicir, todos estos cans comen 400 euros ao mes. A súa porción de pienso, a súa porción de carne e despois... E non comen calquer cousa, claro. E despois, se podes permitirte, agora, por exemplo, en vez de beber auga, esa auga tiña que ir con recuperadores. Pero como non temos diñeiro para eles, teñen que ir con auga. Non hai outra solución. É dicir, temos que facer entrenamientos con máis descanso. Quere decir que son subcampeóns de Europa bebendo auga normal. Exactamente. Imagínate. Exactamente. É dicir, somos un equipo con moi pouco presupuesto, moi pouquiño, do cal este ano, por exemplo, vamos ir ao Campeonato de España que se celebra aquí en Galicia. Queríamos ir ao Mundial e tal, pero bueno, as normativas da Federación non nos deixan ir, aunque queda unha plaza libre aí por non haber competido o ano pasado no de España, pero bueno, intentábamos ir, pero claro, sempre vamos co xusto e iso é complicado. E a alimentación, sobre todo a alimentación, o material, o carro de correr vale casi uns 3.000 euros, un trineo vale casi 2.000 euros, é diñeiro, entendes? É moito diñeiro. O material, gasoil, entrenar, que non se chavería o cual cando entrenas, moitas cousas. Antes xa para rematar, os nomes de cada un dos cans podemos decirlo? Sí, mira. A ver, vamos a empezar polo final, a ver. O negro que está ali e tal, é Elvis é o líder principal. Grace, que é a líder principal. Falco, que é un dos cans que van no medio do tiro. O marrón, para cá. Ran, o negro que está deitadiño aí. Matic, que a pesar de ter 7 anos é como un cachorro todavía. Rufus, que é un dos cans que vai atrás, os cans roda. Griso e Paul, Griso tamén é un bon líder, cando temos algún dos líderes lesionados é tamén o líder. Paul, temos a Truman, que estamos preparando para ser tamén un líder. Ginger, e temos a Brownie, que parece que non nos quere mirar aquí. E temos na furgoneta un que no coche escoba ou... No, Hugo sempre, se está aí, ponse demasiado nervioso, porque é moi nervioso. Pero é curioso o tema, é moi nervioso cando está aquí e ten medo, pero cando colocas no tiro, transfórmase. É dicir, non existe nada máis que correr. Non hai perigo de que estos cans non mordan a nadie. No, do cal estes cans, cando ven a revisión veterinaria nunha carreira, os cans teñen que deixarse
mirar todo, é dicir, non poden facer nada, é máis, cando montamos uns tiros aos outros, ningún dos cans poden acercarse aos outros, é dicir, eso está penalizado, están enseñados xa desde pequenos a que ese comportamento ten que ser así. De todos modos, cando van dentro do tiro, é moi difícil que presten atención a outra cousa, solo pensan en correr, por eso son grandes corredores. Pues se foron pensando en outras cousas. Veña, gracias, foi un placer ver igualmente esta exhibición aquí en San Cosme. Gracias.